As medallas Castelao entregáronse este sábado no Panteón dos Galegos Ilustres. O presidente da Xunta, Alfonso Rueda, reivindicou a pluralidade como unha das grandes fortalezas da sociedade galega e defendeu que as medallas Castelao, efeméride que este ano coincide co ano Castelao, son as máis importantes para iso. Queremos ser exemplo, sobre todo, de concordia, de consensos e de unidade, que creo que nestes momentos son máis necesarios que nunca. En todo iso, tamén, aparte dunha homenaxe, un recoñecemento, consiste este acto, esta celebración, esta conmemoración. E penso, sinceramente, este ano especialmente, que de todo iso son exemplo os 5 premiados. Por lo tanto, as medallas Castelao, igual que o Rianxeiro que lles dá nome, son patrimonio de todos os galegos, que ninguén o esqueza e que así siga sendo por moitos anos. Moitísimas gracias e parabéns. O grupo Luar na Lubre conta cunha traxectoria de case 40 anos e unha das bandas galegas máis recoñecidas internacionalmente. Dos moitos premios que temos recibido, que nos teñen entregado ao longo da nosa traxectoria, seguramente as 3/4 partes deles son de fora do noso país, de fora de Galicia. Polo tanto, recibidos aquí, en Galicia, adquiren para nós un valor singular. Mais aínda se cabe, estando neste lugar, é a medalla chamándose co nome dunha das figuras máis senlleiras da nosa terra, Alfonso Daniel Rodríguez Castelao. É para nós un honor compartir este premio co resto dos galardoados, pero permítanme singularmente decir que con Víctor Freixanes, que o que hai até poucos días foi presidente da Real Academia. Como saberán, a palabra lubre, parte fundamental do noso nome, foi recentemente incorporada ao dicionario da Real Academia Galega grazas a unha iniciativa impulsada por Navia Franco, filla de Xosé Luís Franco Grande, que está neste salón esta noite, máis nós, en a que Víctor foi o noso principal interlocutor neste asunto. Freixanes é unha das voces máis influentes da cultura de Galicia das últimas décadas. A súa traxectoria entre as palabras e o pensamento fixo crecer a lingua galega dentro e fora das fronteiras da comunidade. Hoxe, se cadra máis ca nunca, o futuro do noso idioma exixe unha acción e un posicionamento que non podemos adiar. No seu día, dende a Real Academia Galega, fixemos un chamamento a prol dun gran pacto pola lingua que debe promover o Goberno, a quen corresponde a iniciativa, pero no que deberían implicarse activamente todas as forzas políticas que nos representan, todas, porque a lingua é un patrimonio común que non podemos negociar. Quero utilizar esta plataforma de honra para reafirmármonos nesa necesidade que compromete a toda a sociedade galega, de xeito especial, repito, os que democráticamente nos representan. Emilio Pérez Nieto é o presidente honorífico do Grupo Pérez Gombao, que liderou dende mozo unha das principais empresas galegas de automoción. Constata que o teu goberno, presidente, valora o esforzo e o sacrificio de tantos empresarios que contribúen cada día a facer unha Galicia máis forte e, polo tanto, a mellorar a calidade de vida dos nosos compatriotas. Rosa Rodríguez Álvarez recolle este galardón en representación dos profesionais de atención primaria. Pero estar hoxe aquí, recibindo unha medalla Castelao, no nome dos meus pacientes, no nome do meu queridísimo equipo de adormideras e sobre todo no nome de toda a atención primaria galega, é algo que é como un soño que a veces faime dicir os que me rodean, beliscádeme porque non sei se estou experta. Unha medalla Castelao no ano Castelao, e dun Castelao que tamén foi médico, aínda que el sempre dixo que non exercera a medicina por amor á humanidade. Como di o noso himno, era un bo e xeneroso e seguro que o faría ben. A Asociación Galega de Esclerose Lateral Amiotrófica, a GAELA, destaca polo seu labor dende 2009 acompañando e apoiando os afectados por esta doenza. Cal é o logro que nos fai merecedores de estar aquí compartindo o galardón con tan ilustres compañeros, recibindo de manos do señor presidente en un lugar sagrado como é este para todos os que amamos Galiza. E dende a
sepultura de Rosalía, chégame un rumoreo que di: non murmuréis de mis sueños. A Gaela, o serme da Gaela, foi un sono. Non un sono reparador, senón máis ben a necesidade imperiosa dun grupo de familias de Suso, de Rafa, de Tino, de Manuel, de Quina, de dar un paso adiante e decidir que iban a loitar pola causa dos enfermos da ELA.